Esta semana os xubilados de Rianxo volvían a recibir vía carta un novo requirimento para que abandonasen definitivamente a súa sede social, nos baixos da Confraría de Pescadores. Poida que sexa xa o definitivo, aínda que dende o colectivo non as teñen todas consigo. Unha de tantas. Eu penso que non se vai a atrever, porque non sei se van 10, 12, 15, non sei cantas van alá destas cartas, e será unha máis. Pero a min dixerme que esta sería a última. Vexo o abogado que sería a última. Eu non lle vou facer caso. Penso que o señor Durán que non ten esa capacidade como para iso. El para inaugurar pantaláns, aquí e lá, sí. É para o que sirve, para outra cousa non sirve para nada. O seu presidente mantense firme na súa postura de non abandonar as actuais instalacións, aínda que agora os seus apoios na xunta directiva foron a menos, e vese só na cruzada que mantén con Portos de Galicia. Sí, mantéñome firme, os outros non. Hai pouco apoio polo que ves, non? Ningún. Solamente hai apoio ao Partido Popular. A la Asociación de Mayores de Rianxo, ningún. Solamente ao Partido Popular. Los dirigentes desta asociación. As opcións que lle dan tampouco os convencen. Cada un para a súa casa, porque o señor alcalde quere nos meter unha cárcel que lle chaman o Liceo. E para ali non queréis nadie, porque, en primeiro lugar, temos dúas señoras que están en silla de rodas. Ali non poden entrar. Entonces eu con esas señoras me quedo e voume para a miña casa. Os demás que fagan o que queiran, eu non lle proíbo de ir para onde queiran ir. Seguir luchando, non é que se tiñan que sentar con nós, que temos aí un auditorio. E se é tan buena xente esta que se meten para políticos que van a atender a Rianxo, que van aquí, que van alá, eu estou vendo que andan a patadas con nós. Por que non se sentaron Portos, a cofradía está ao 100% con nós? Tendes o local este de por vida. A mí que me quita a cuota Portos, o señor Durán ese, que son 5 ou 6 ou 7, non sei cantos euros son ao ano, que os quite e temos o local para nós. Haberá que agardar ata o luns para coñecer cal será o resultado definitivo, e se os xubilados poderán seguir ou non empregando estas instalacións.